O tivo lugar en Boborás a sinatura das notificacións das execucións secundarias da limpeza das parcelas que están situadas nas marxes secundarias. O titular de Medio Rural, José González, acompañado polo director xeral de Defensa do Monte, Manuel Rodríguez, comprobou esta mañá a execución dos traballos que realizan os supervisores de prevención que están a visiar no Concello de Boborás o cumprimento da normativa en materia de limpeza das faixas secundarias a esmais próximas ás vivendas. As parcelas e a superficie sextionada preto das vivendas dentro do Convenio de Protección das Aldeas, impulsado pola Xunta de Galicia, acheganse o 70% do total. A Xunta celebra o incremento no grau de cumprimento dos particulares dos deberes de limpeza e xestión da biomasa dende a entrada en vigor deste acordo coa Federación Galega de Municipios e Provincias e a Empresa Pública Seaga en 2018 que é a que realiza estas limpezas. Estas cifras constatan o bo funcionamento do convenio. É un convenio que xa ten 270 concellos, é dicir, 270, a maior parte do territorio galego está dentro do convenio. Entendemos, eh, no momento que se firmou o convenio, que había certas partes do territorio nas que era moi urgente fazer este traballo, o que lle chamamos as parroquias priorizadas. Hai 157 parroquias priorizadas en Galicia, en 81 concellos, aquí no en, en Concello de Boberás temos eh, dúas. Saben todos vostedes que o que ten que facer o propietario nas franxas é limpar antes do 31 de maio, se non a Administración Pública, neste caso se haga co convenio, o que ten que facer é comprobar quen fixo a limpeza e quen non, e no seu caso notificar aqueles que non a fixeron. Pois ben, Nesas 157 parroquias eh, priorizadas, rematamos xa os traballos de comprobación, eu curo poñar en valor un traballo inxente que estamos a facer, porque falamos, fíxense, en 157 parroquias, de 180.000 parcelas nas que tuvemos que comprobar as que estaban limpas e as que non estaban eh, limpas. E unha vez que temos feita esa comprobación, hai unha moi boa noticia que, que se está incrementando pola vía de concienciación dos cidadáns a superficie e eh, as parcelas que se están limpando. Mentas que no ano 2019 a mitad de esas parcelas estaban limpas, neste ano 2021 chegamos casi aos 70%, é decir, un incremento de 20 puntos porcentuais, tanto polo que limpa se haga a través dos contratos que se firman as parroquias priorizadas, como tamén por esa concienciación dos cidadáns que lle queremos agradecer. Tamén lle quero decir a aqueles que non fixeron e non cumpriron as súas obrigas que nos non vamos quedar quietos, nos non queremos ir contra nadie, pero sí queremos asegurar o traballo de prevención e a defensa das nosas aldeas. Desas 180.000 parcelas, hai sobre 60.000 que efectivamente non están sesionadas, un 30%, decíamos antes, o 70% limpa xestionada, moitas gracias aos propietarios que o fixeron, e agora temos que facer o traballo de notificar a eses propietarios que non o fixeron, advertirlle que se non o fan, o Concello, en colaboración con Seaga, Seaga fará, a execución subsidiaria, a limpeza en eh, definitiva. Eu quero poñar en valor a dificultade que ten isto, como digo, de notificar 60.000 parcelas, 65.000 titulares, levamos a día de hoxe, acabamos de comprobar os datos, 8.000 notificacións eh, feitas, e nos próximos días continuaremos ata chegar a ese 65.000. Pero a dificultade incluso pola vía da mala situación do catastro, das dificultades que temos para localizar eses propietarios, porque a mitad de 65.000 titulares catastrais que, teños, que temos que notificar porque non están xestionando, non somos capaces de identificar o seu domicilio, falábamoslo antes coa, eh, coa alcaldesa, levamos feito moito traballo esa identificación, pero ainda así a mitad de, aproximadamente 35.000 non somos capaces de identificar o seu domicilio e polo tanto van ser publicados nos correspondentes boletins eh, oficiais. E tamén quero anunciar, e hoxe estamos vendo aquí, que visto o bo efecto que está eh, tendo este traballo nas parroquias priorizadas, que como digo eran as que se consideraba como máis urxentes de traballar, vamos a ampliar esa colaboración da Xunta de Galicia cos concellos o resto de parroquias dos 270 concellos que forman parte do convenio. O conselleiro estivo acompañado pola alcaldesa de Boborás, Patricia Torres, e o director xeral de Defensa do Monte, Manuel Rodríguez a obligar dos concellos, os alcaldes somos os que temos que notificar e firmar, e ese non é o problema en ningún caso, pero se si nos encontramos que temos poucos medios, neste caso personal, técnicos, para poder levar a cabo este traballo. No meu caso, nas parroquias en Xeral, temos en Francia secundaria 27.000 parcelas. Por tanto, para un cuadro de personal en oficina de 4 persoas, é prácticamente imposible poder facelo. Por iso agradezo, nomeadamente neste caso a Consellería, pois este traballo tan importante, porque para nós, por a disposición técnicos, para poder levar a cabo ese traballo é fundamental, de feito facilitaríanos moitísimo eh todos os trámites e o que falaban o tema incluso de ubicar eh localizar as direccións dos titulares tamén, porque ese é outro problema en moitos casos aparece nos par parcelas que nos aparece a dirección en toda a provincia, entonces así é imposible. Eh, notificas, eh, de feito estamos aquí entre unha parcela que incluso nos limpamos tres veces subsidiariamente, pero non cobramos porque é imposible localizar os propietarios. Eh, bueno, un proceso moi complexo, eh, pero bueno, intentamos eh, facelo e sobre todo con estas ferramentas que nos facilitan creo que eh, é fundamental para poder logralo. Ainda así, quero facer un chamamento á concienciación da población que dá igual onde nos encontremos, dá igual que estemos en Nova Zelanda, en Estados Unidos, onde sexa, se temos parcelas no rural, temos que facer por limpalas, porque aquí hai xente que vive todo o ano, eh, xente que ao non vive todo o ano, pero ten aquí as súas propiedades, e sería moi triste que un lume os deixara sin vivenda, e o peor, con daños persoais, como nos pasou hai uns días, que tristemente a persoa faleceu. entonces creo que non podemos mirar a outro lado, pedimos responsabilidade, e que a xente que sepa que ten aquí terreos, ten que poñelos en valor.